Si quieres saber el porqué, ya sabes eso que tienes que hacer. ¡Dale, ye! ¡Porque come sapo! Con rodelo o ven sexa coas más
para favorecer que a masa pues, adquira unha elasticidade, se estire e se xa moito máis compacta. E a parte elástica ven da man dunha das proteínas presentes nas fariñas que máis trae de cabeza as persoas celíacas ou intolerantes a esta proteína que non é outra máis que o glúten. Que en realidad é máis que unha proteína, é unha rede que está disposta por pola presencia de dúas proteínas, as gliadinas e as gluteninas, que en condicións normais, pois como todas a maioría das proteínas, pois teñen unha estrutura moi complexa, como unha madeixa ou un nó, con moitas interaccións unións entre sí, que cando amasamos, cando lle aplicamos a forza de cizallamento, esa forza de estiramento con o rodelo ou da man e recollemento, volvemos a estirar outra vez, o que estamos a provocar é rompendo esos enlaces internos, rompendo ou quebrando esa estructura, facendo que se dispoñan de maneira lineal as gluteninas e as gliadinas entre sí, e se deslicen entre sí, favorecendo con iso que a elasticidade sexa maior. É dicir, aquí o concorde, desde o punto de vista físico, da mecánica de fluidos, é o que se veñe como os elementos de Maxwell en serie. Cando aplicamos esa forza de cizallamento en serie, estamos, por un lado, vencendo esa resistencia que nos ofrece a viscosidade do almidón, e favorecendo, coa aplicación desa forza, esa maior elasticidade que nos ofrece o glúten a través da rotura das estructuras das súas gliadinas e gluteninas constituintes. E con iso imos adquirindo, a medida que vamos amasando, unha masa moito máis compacta, moito máis estirada e imos adquirindo o que queremos finalmente. Pero como nos ocorría no caso das clas a punto de neve, é un proceso reversible. É dicir, se nos pasamos ou sobrepasamos amasando, é dicir, aplicando máis e máis forza, cada vez máis e máis forza, chegaremos a un punto de non retorno no que acabaremos por romper a elasticidade que nos ofrece o glúten, é dicir, perdemos esa estructura de líneas das gluteninas e as gliadinas dispostas entre sí, que se deslizan unhas con outras, se rompe esa estructura, se perde esa elasticidade e somos incapaces de vencer esa resistencia que nos ofrece a viscosidade do almidón. Obtemos unha masa de pan moi dura e o resultado dese pan é prácticamente un pan que non se pode comer. Por iso debemos de amasar ata que vemos que coa aplicación dunha certa forza de certa intensidade de forza, conseguimos un estiramento da masa que non se retrae hacia así. Esa é, hacia o punto de inicio, o punto de retorno. E aí deberemos deixar de amasar, descansar a masa, deixar de repousar para seguir coa súa elaboración ou coa súa preparación. E isto é onde intervenen eses elementos de Maxwell en serie. Esa resistencia que vencemos por un lado e ese estiramento que gañamos polo outro. E estaremos preguntando, pero entón as persoas que teñen que comer pans ou derivados do pan sen gluten, como fan, como teñen un pan cunha textura e unha firmeza ou máis aproximada a que obtemos cando facemos un pan con trigo ou calquera fariña que conteña glúten normal, pois a través da adición de certos aditivos de tipo hidrocoloide que favorecen a retención desas burbullas de CO2, que é realmente a función do glúten, además de favorecer a elasticidade desa masa, é favorecer que se reteñan, o sea, ou formar os ollos, non? Os buracos dese miolo e reter nesa fermentación que ocorre no forno, pois ese CO2 e facer o pan máis esponxoso e moito máis moliño. E no que estes aditivos hidrocoloides, os que máis empregan no caso dos pans sen gluten, pois encontramos o psyllium, que procede das sementes da plantago ou bata, e tamén temos goma xantana, que tamén se emprega
para favorecer esta elasticidade, é o, digamos, o aditivo máis óptimo ou máis axeitado, que é a metilcelulosa, é un derivado que é a hidroxipropilmetilcelulosa, que favorece unha maior textura e unha maior firmeza desa masa, desas fariñas que non contenen gluten, como as que comentábamos no vídeo anterior, de fariña de castaña, de maízo, de arroz ou de calquer outro pseudocereal, como trigo sarraceno e outros que atoparedes no mercado. E dicir que o psyllium é o que máis se emprega probablemente porque é o que dispón a estrutura química máis semellante ao gluten e que exerce pois, as funcións máis semellantes ás que exerce o gluten no caso do amasado e na textura final desas masas de pan. E xa para rematar, por se alguna vez fixestes pan na casa, vos dixeron que era necesario pues, introducir no forno pues, unha pota ou un recipiente con un pouco de auga para favorecer que se xere vapor de auga cando se coce o pan. A explicación disto tamén existe desde o punto de vista científico é que cando falamos das reaccións de Maillard, deixos por aí un recordatorio, dicíamos que se chegamos a unhas humedades relativas, incluso podíamos favorecer as reaccións de Maillard, non? Que se as humedades eran moi grandes, pois xa non conseguíamos unha reacción de Maillard, pero unhas humedades relativas podían favorecer, en certo modo, que esa reacción de Maillard, pois, por exemplo, en alimentos conxelados ou alimentos que teñen un certo grau de humidade interior, favorecer esa reacción de Maillard. Eso é o que ocorre cando empregamos pues eses recipientes ou esas potas con agua no forno cando nos dispoñemos a cocer a bola do pan ou a masa da empanada ou a masa da pizza, porque o que vai a facer é que se xere unha humidade no interior do forno que provoque que as enzimas que interveñen nas reaccións de Maillard na superficie, na codia dese pan, desas masas estexan ou estean activas durante máis tempo, favorecendo con iso que a reacción teña lugar máis tempo se fa unha codia moito máis cruxente, moito máis triscante e moito máis doradinha e non quede unha codia moito máis pues, blancuxada ou incluso unha codia moito máis gorda ou moito máis seca. E esa é a explicación científica de por que requerimos ou necesitamos, no caso dos fornos das nosas cociñas, nos fornos industriais, supoño que teñen xa outros dispositivos ao respecto, de esa presencia de vapor para favorecer a formación desa codia, dese pan, do xeito axeitado, apropiado, con ese colorciño, esa textura cruxente, esa textura triscante na boca que tanto nos gusta a todos. Con isto remato o vídeo, no que vos quería explicar a importancia, xa non da elaboración do pan, senón do amasado do pan, para que vexades que nunha elaboración dun alimento todas as etapas son importantes. Con isto despídome, agradecendo-vos de novo, como sempre, que deixades este vídeo, que o compartades, que lle deades a un tapiollos ou o dediño cara arriba para que, pois, se vos gustou, a campainha para seguir atentos ás novidades dos vídeos que irei subindo nesta canle, senón deixaremos polas miñas redes sociais sempre avisos de cando será ou de cando se publicará un novo vídeo. Grazas por chegar ata aquí, grazas por seguirme, por ver os vídeos e polo apoio que recibo de todos vos. Un bico moi grande.